de darlle por segunda ocasión a oportunidade ao Partido Popular de rectificar o que a nos parece unha estafa colectiva, unha política errática e, en definitiva, facer que os galegos e galegas vayamos a pagar máis por unha autoestrada como é a autoestrada Alto de Santo Domingo, Ourense e o seu ramal ao Carballiño a G54. E decimos isto porque nos atopamos no medio de todo un proceso de privatización desta autoestrada que nos consideramos, á vista de todo o que xa sabemos sobre as privatizacións que se levan producido no Estado español, tamén as que se teñen feito no ámbito das obras públicas, que debe de ser paralizada porque, lonxe de supoñer unha mellora, vai a únicamente provocar que paguemos máis por unha infraestructura que é pública. Como xa temos dito en máis ocasións, ata este momento o único que vemos deste proceso de privatización é que lle costou xa cartos aos galegos e galegas, 71.000 euros en asesores para poder levar adiante esta iniciativa, e a maiores disto se prevé neste propio prego que cando se leve a bo termo habrá que pagarlle uns 200.000 euros máis á empresa que o levou. A nós, desde logo, parécenos que temos un exemplo que é o suficientemente paradigmático do problema que supoñen as privatizacións de infraestructuras. Temos o caso da AP9 que cumpre un papel vertebral no ámbito de toda a franxa atlántica, mas tamén poderíamos decir que no que se refire ás conexións co interior e en concreto as conexións con Ourense, esta autoestrada cumple esa mesma función vertebral. E o que quere facer o Partido Popular é simplemente supoño que arranxar algún problema de algunha empresa, mas non desde logo facer unha mellor xestión dunha obra pública. E explícome. Estáse dando unha información que é absolutamente falsaria, e dice que coa privatización desta infraestructura non imos ter que pagar 150 millóns de euros en créditos, que son os que a sociedade instrumental que se creou para construir esta infraestructura vai a ter que abonar. Porén, a realidade é que o que fai o Partido Popular é deferir no tempo o pago dese crédito e facer que vayamos a pagar máis por esos mesmos cartos. Tampouco entendemos que se a Xunta de Galiza ten solvencia económica, como nos está dicindo o Partido Popular, que razóns hai para que exista unha urxencia para non levar adiante os pagos que estaban comprometidos en relación con esta obra. Por lo tanto, ou nos minte o Partido Popular ou hai algo escuro detrás de todo este proceso. Porque, miren, a información que está colgada na plataforma de contratación de Galiza, que pode acceder calquera, danos acceso a cales son as débedas pendentes. E as débedas pendentes, neste momento, son inferiores aos 150 millóns de euros. En todo caso, os vencementos para pagar estas débedas supóñenlle aproximadamente uns 18 millóns de euros ao ano á Xunta de Galiza e rematarían no ano 2025. O que nos está propoñendo o Partido Popular é que o mantemento desta autoestrada se lle dé a unha empresa privada que vai a cobrar un canon anual por cada un dos vehículos que circule e que ao final, até o ano 2057, vamos a pagarlle aproximadamente 1.552 millóns de euros, que son os cálculos que ten feitos públicos o conselleiro. É dicir, imos pagar 10 veces máis por esta infraestructura, o cal a nos, desde logo, nos parece unha auténtica barbaridade. Nós tamén o queremos decir, desde o Bloque Nacionalista Galego somos contrarios a este proceso de privatización desde un punto de vista ideolóxico, mas tamén porque a realidade constata como as privatizacións de infraestructuras son un grande timo. Non temos o exemplo de que pasou coas radiais de Madrid, que ao final acaban sendo rescatadas con cartos públicos, igual, por certo, que a banca. Temos tamén como este goberno nos seus orzamentos recoñece implícitamente esos problemas, introducindo unha cláusula na que se di que se poden revisar os prezos que estaban concertados, única e exclusivamente para paliar as perdas que podan ter as concesionarias ante a caída de tráfico, o cal xa nos parece absolutamente rocambolesco, porque os propios contratos prevían que se había caída de tráfico non tiña que facerse esa revisión, mais, por se a vostedes les pode servir de referencia,
Temos tamén un informe do Consello de Contas sobre as peaxes na sombra, que na práctica o que quere facer o Partido Popular é introducir unha peaxe na sombra máis por a vía da privatización, ademais dunha infraestructura que, polo menos, eu creo que os deputados e deputadas desta Cámara deberían saber se queren avalar ou non este tipo de prácticas. Di moitas cousas. Como non teño moito tempo, vou a ler un par delas. É un documento moi extenso que poden consultar as súas señorías. Vou simplemente ler un par de cuestións que di o Consello de Contas, que supoño que a vostedes lles parece que ten, polo menos, visos de credibilidade, non o sei. Di, sobre estas peaxes en sombra. Di, a non consolidación en contas da Administración destas operacións non altera o seu fondo económico, no que subxace un investimento que a Administración deberá aboar durante un determinado número de anos con cargo aos orzamentos futuros. Este endeudamento non financiero ten tres implicacións evidentes. Primeira, afecta a sustentabilidade das contas públicas. Segunda, traslada o custo de construción e o financiero dos investimentos de hoxe ás xeracións futuras. E terceiro, afecta a marxe de manobra e a capacidade de acción de próximos gobernos. Parécenos a nós valoracións todas elas merecentes, pois non só de que concordemos co que di, sino que esta Cámara ten unha responsabilidade en relación con non seguir hipotecando as contas do futuro. Tamén di o Consello de Contas as restricións ao déficit público foron un dos principais argumentos empregados para a elección do sistema concesional. A pesar de que os orzamentos iniciais dos anos nos que se construíron as autovías foron aprobados esgotando o límite de déficit, o resultado orzamentario demostra que finalmente houbo marxe de abondo para ter acometido a construción das infraestructuras dentro do orzamento público, é dicir, utilizando fontes orzamentarias. E o máis grave é que o Consello de Contas alerta sobre o grave problema que teñen as contas públicas do noso país derivada deste tipo de operacións que o Partido Popular pretende incrementar. Din, sustentabilidade e impacto futuro. A utilización das fórmulas de pago aprazado foi adquirindo unha importancia crecente nos orzamentos da comunidade. Nos últimos orzamentos presentados representaba máis do 38% do investimento previsto. Decía que o uso de fontes de financiamento en materia de infraestructuras de transporte sanitarias pode ter unha repercusión orzamentaria polas actuacións xa iniciadas de 200.000 euros anuais. E dinos que o importe total sería superior ao aforro bruto previsto nos dous últimos orzamentos aprobados. Hai que decir que agora, últimamente, a Xunta xa non ten aforro bruto previsto, senón todo o contrario, pero dinos que suporía o 50% do capítulo orzamentario destinados a investimentos este ano. Di, este feito xera incerteza en canto á sustentabilidade futura das finanzas, restrinxe a marxe de manobra de próximos gobernos e traslada a cargas dos invertimentos presentes ás xeracións futuras. Nós non queremos hipotecar aos galegos e galegas do futuro. Nós tampouco queremos que as nosas infraestructuras estén en man de empresas privadas. Tampouco queremos ter que pagar 10 veces máis do que costaría co sistema que está neste momento. Por lo tanto, esta é unha segunda oportunidade que lle damos ao Partido Popular para parar unha auténtica estafa colectiva ao conxunto dos galegos e das galegas. Desde logo, ademais, penso que deberían de ter moita precaución á vista de toda a información que se está publicando sobre esos pagos en B que determinadas constructoras supostamente facían ao Partido Popular. Insistimos, agardamos desde logo que no futuro non teña que vir a Fiscalía a investigar se tamén hai intereses espurios nesta privatización. Moitas gracias, señora Pontón. Turno agora grupos parlamentarios. En primeiro lugar, señor Sánchez, ten vostede a palabra.